Carballo era un profesor meticuloso, disciplinado, exixente. Era un home moi respetado pola súa cátedra e polos seus traballos. Traballar con ela, ademais, como axudante foi un grande honor. E era un home que apoiaba moito o personal. A pesar de ser tan contado, tan opaco, non? Así, na política e tal, pero eran 4 detalles que che daba que xa estaba claro que era e as súas fidelidades, non? Porque eu vin sempre en Carballo, sobre todo, un home de unha enorme cultura, un gran caudal de coñecemento. Probablemente foi, no seu tempo, o home máis culto de Ferrol. O reintegracionismo para él significaba conseguir que o galego se orientase para o seu ámbito histórico, que era o ámbito lusófono. Un galego sabio, profundamente amante da súa terra e que dispuxo todos os seus talentos, toda a súa cultura, todo o seu coñecemento científico ao servizo da significación de nós como pobo e como nación. El naceu en outubro do 1910, era o primeiro fillo de unha familia que vivía na parte de Ferrol Vello, no número 51, a casa que ainda se conserva e que está un pouco en proxecto de rehabilitación. Aí é onde naceu, pero en realidade aí non viviu moito tempo. Pero se viviu en edificios próximos da rúa San Francisco, calquera caso, Ferrol seguía sendo Ferrol Vello. El sempre se facía a sí mesmo como nativo de Ferrol Vello e que aquí pois vivira. E aquí chegou a ter o contacto co galego porque por detrás da súa casa está a Praza Bella. Ao longo da súa vida tenlle dedicado páxinas a toda esta zona na que, como digo, se desenvolveu os primeiros anos da súa vida. Primeiro ese contacto co mundo rural que ali na Praza Bella, onde tiña contacto coa xente que viña da aldea e que falaban galego habitualmente. Entón, pois ese foi un. Despois tivo o do teatro, foi outro. A familia acudía habitualmente ao teatro Xofre, que era pois entón un teatro moi importante de Ferrol, onde viñan compañías mesmo de Madrid e de outras partes, pero tamén era unha época en que o teatro en galego, sobre todo promovido polo Toxos e Flores naquela época, pois foi moi importante. O teatro humorístico era outro tipo, de teatro así de carácter reivindicativo. Entón, iso tamén para el foi un contacto importante. Entón, todos eses elementos pois puideron influir. De feito, el cando chegou á universidade con 16 anos xa era un galeguista, non se fixo galeguista na universidade, que nos pasou a moitos outros, senón que el xa ia feito un galeguista convencido xa desde aquí. Me definiría como un galego universal, no sentido de que non me sinto especialmente ligado a un ponto de Galiza con exclusión dos demais, aínda que, por suposto, con moito orgullo e con moito afecto, confeso a miña natureza ferrolana. Pero son tamén lugués, son tamén compostelano, porque teño vivido moitos anos nestas dúas cidades. E, por outra banda, son un fillo da Universidade de Santiago. Si, eu chegou a Santiago, a universidade, pois moi noviño, con 16 anos. Realmente, el consideraba a universidade pois sempre un pouco a súa mai intelectual. Despois, con xente da súa idade ou de
algún ano menos. Fundamentalmente como unha persoa que foi durante moitos anos o seu principal amigo dentro do mundo do galeguismo, ainda que nos últimos anos da vida pois se separaron, que era Francisco Fernández del Río. A súa época universitaria foi importante porque ali se xuntou un grupo de persoas que empezaron a preocuparse polo estudo científico da realidade galega e así se fundou o Seminario de Estudos Galegos, que para el foi unha especie de lar así intelectual complementario da universidade. Así que aquela xente nova que no ano 23 fundou o Seminario de Estudos Galegos acertou, porque facía falta unha institución dinámica, facía falta unha institución interdisciplinar. É moi importante na súa vida, el sempre sentiu pois moito cariño polo Seminario de Estudos Galegos e un pouco pois sentíase fillo tamén deste ambiente. E relacionase con figuras moi importantes da época, senón no 27, pouco despois, pois con Tobío, con Lois Tobío, con Fernández del Riego e tamén, claro, se relaciona no seminario cos que son un pouco maiores que el, as persoas da xeración Nós. El tiña claro que sería imposible o seu posicionamento se non tuvera contado cos mestres como Castelao, intelectualmente incluso como a admiración ao propio Risco ou un Otero Pedrario, a xeración anterior. Traballou moito no Seminario de Estudos Galegos e chegou incluso, a pesar de ser un tipo moi novo, pois secretario da institución. Pero como así personaxe destacada na cultura galega, ele era poeta. Incertidume. Longo camiño cheo de foxas cubertas pola erva verde da esperanza para os pés do pensamento, camiñante arripiado polo que garda o porvir nas súas urnas fechadas. Despois participou moi activamente na elaboración do primeiro borrador de Estatuto de Autonomía, unha vez que triunfan as forzas republicanas no ano 31 e se empeza a falar xa de que as autonomías poden cobrar corpo, pois dentro do Seminario de Estudos Galegos e sobre todo en contacto con Luis Tobío e en parte con Alexandre Bóveda. Tiñan un claro sentido de cal era a situación específica de Galiza, non? E decatábanse de que a contradición principal que tiña o país era ser el mesmo, non ser un país alienado e ser un país capaz de autogobernarse se quería existir no futuro. E no ano 31, en Nadal do ano 1931, pois asiste en Pontevedra a fundación do Partido Galeguista. Por lo tanto, é xente técnicamente moi ben preparada e que ao partido lle podía cumprir unha grande función, non solamente asitativa nas aulas universitarias para a galicización do ensino, sino tamén para ter os elementos preparados técnicamente para o autogoberno de Galicia, en particular para poder redixir un estatuto, como realmente así fixo con outros compañeiros, e para poder desempeñar labores técnicos en hipotéticos casos de que houbera unha Galiza soberana ou camiño da soberanía, non? Volta a Ferrol no ano 32, ou sea que xa pasara 6 anos en Santiago. Pois unha vez que acaba dereito, pois busca unha saída económica que non lle supone moito esforzo de preparación e oposita a oficial administrativo no Concello de Ferrol. Foi nesa época que se casou en Lugo, coñeceranse estudantes de Santiago, a Ignacia, a muller, estudaba Historia, despois foi profesora de Historia no ensino medio durante moitos anos. De feito, durante os anos da guerra e posguerra, realmente foi ela a que mantivo a familia. Entón, unha vez que ten un salario máis ou menos decente, pois casa e instalase
Ferrol, pero continúa estudando Filosofía e Letras. En ese ano 36 acaba, había oposicións ao corpo de auxiliares, que era o equivalente que logo se chamarían os agregados do instituto, e eran probas que se facían exclusivamente en Madrid. Entón, como outra xente dos diferentes territorios do Estado, pois foi a Madrid a examinarse. E estando en plenos exames, cando se superaran algúns exercicios, pois se levantan os militares e Carballo queda atrapado, entre aspas, en Madrid e coa familia aquí. Dito isto, pois el vai defender a República con lealdade. Vai a defender desde dentro porque el é un republicano. E permanece en Madrid, no frente, mentres o goberno, ante a posibilidade de que os levantados poidan acabar tomando Madrid, pois decide trasladarse para frente. E Carballo la vai, co goberno e con outros militares, para Valencia, e dali incorporase ao frente de Andalucía, onde vai pelexar ata que acaba a guerra. A República perdeu a guerra e logo Carballo Calero vai ser víctima como tantos e tantos e tantos que loitaron en favor da República. Non sei se matei. Estiven na trincheira. Non vin o meu inimigo. Disparei. Non sei se matei. Fun ferido. Mas non sei se matei. Xulgano por iso e condenano a 12 anos un día. Pero como as cadeas estaban tan cheas por todas partes, pois no ano 41 sae en liberdade provisional. E volve para Ferrol cando conoce a filla e tense que presentar periódicamente en dependencias policiais. Eu lembro moi ben o Ferrol da miña infancia. Eu nací no ano 43. Polo tanto, vivín a posguerra, os anos da fame, que chegaron ata o 50. Eu recordome facendo a cola para coller o pan do racionamento, e recordo a moita miseria que había nas casas. E en Ferrol a vida vai ser sumamente difícil, porque primeiro ele era funcionario municipal, segundo, ele era licenciado en Dereito, terceiro, era licenciado en Filosofía e Letras. Con estas tres ferramentas vai vivir moi dificilmente, porque non vai poder ser profesor en ningún instituto, porque eso prohíbeo, non sei se as leis, pero a práctica da época. Tampouco o admiten como funcionario municipal, o que ten é que dar clases particulares ou dar clases de distintas materias de letras en academias ou en colexios privados. Sí, nese momento ele escreve bastante, cousas que se publicarían máis tarde, pero realmente ten dito que para ele en grande medida esa época a escrita, o escribir era unha liberación, porque era a saída que podía ter un pouco os seus sentimentos. A verdade é que sen grandes esperanzas de que iso se pudese publicar no futuro, porque as perspectivas eran moi oscuras ou por menos incertas. É difícil, pero en esencia eso, son anos de miseria en todos os aspectos, non só miseria económica, senón tamén miseria ideolóxica, non? Lugo, capital de la antigua Galicia romana, es ahora la ciudad más importante de la Galicia agraria y ganadera. Las murallas no pudieron contener su crecimiento y se ha desbordado su nueva y moderna evolución. Ata que ten a sorte, moi merecida por outra parte, de que é chamado para ser profesor e director do Colexio Fingoi pola familia de don Antonio Fernández, que eran un núcleo un pouco especial no Lugo e na Galicia da época. Fingoi naceu na época que naceu, que era nunha época difícil, donde o ensino era
ou era religioso, o sea, era sempre como un pouco moi dogmático, ou era religioso, ou os centros públicos tamén tiñan unha línea moi definida porque estábamos nunha época, na época del franquismo, e entonces o fundador do colexio, pois, que era o meu pai, Antonio Fernández López, pois el realmente quería unha ensinanza aberta, que non tuvera ningún tipo de condicionantes ideolóxicas de ningún tipo, sino libre, e, bueno, e facer un proxecto a medida de educar pois, a persona en todos os seus aspectos, non? E era un proxecto de ensino privado, por suposto, pero moi novedoso para Galicia daquele tempo. Era un colexio laico, un colexio que pretendía poñer en marcha un ensino moito máis avanzado que o que se ofertaba tanto no ensino público como nos centros privados. A ver, como director era moi serio, moi severo, un home pois, que incluso lle tiñamos moito respeto, pero como profesor, incluso agora, desde a posición que estou, eu hoxe que entendo un pouco máis de que por onde debe de ir unha ensinanza de calidade, digamos, que ensine e que desenvolva realmente todas as capacidades dun alumno, me parece que don Ricardo cumplía ese perfil perfecto porque daba todo o que facíamos con él nas clases estaba sempre moi relacionado con todas as disciplinas, non? E foi importante porque ali hai actividades que non houbo noutros sitios. Por exemplo, o recén licenciado Bernardino Graña, o recén licenciado Méndez Ferrín, o seu primeiro posto de traballo como profesores é ali. E ao mesmo tempo teñen unha cousa suplementaria que é facer en un traballo que non se fai noutro tipo de institucións. Era un colexio daquela moi singular, con moita actividade extraescolar moi interesante, pero o Teatro Carballo non era só lucimento non era para lucimento das nenas ou dos nenos. O que era, había un propósito de concienciación e de aproximación ao galego, porque hai fotos nosas vestidas eu mesma de kimono falando galego, que claro, cando chegaban os pais e vían aquelo quedaban un pouco sorprendidos, pero era un pouco o propósito de descontextualizar o galego como lingua da aldea, e que era unha lingua que era válida para todos os niveis da vida. No ano 1950, A xente da Barreira é a primeira novela escrita en galego e publicada despois da Guerra Civil. Por lo tanto, ten un enorme mérito restaurar a liña que se quebrara precisamente coa guerra e co primeiro franquismo. Antes, sobre todo no entorno do grupo Nós, houbera xa unha produción novelística realmente moi significativa, non? A xente da Barreira é a primeira novela da posguerra. É unha novela moi interesante para aqueles que somos de Lugo, porque aínda que Carballo precisaba que Pazo non era, que era Casa Grande na Galiza do interior, a Casa Grande quase Pazo. E nese sentido entraría dentro do xénero Pazo de que falou o profesor Varela Jácome. É moi interesante, dado que se centra en Baleira, está na familia de María Ignacia Ramos, a muller de Carballo. Destacaría que, sendo indubidable a vocación literaria de Ricardo Carballo Calero, a mí dame a sensación de que el en determinado momento considera que a súa escrita forma parte tamén dun proxecto patriótico no sentido de contribuir a fortalecer o tronco da expresión literaria galega. O galeguismo interior, o chamado exilio interior, se reorganiza a través alrededor dun proxecto que é a Editorial Galaxia en 1950. Aí está Ricardo Carballo Calero, non dun xeito visible na Asamblea Fundacional de Galaxia do ano 1950 en Santiago de Compostela non aparece Carballo Calero como non aparece Ramón Piñeiro, por exemplo, ou outros,
porque nese momento eran persoas moi marcadas polo réximen, porque foran claramente ou ben condenados na oposición, ou incluso algún deles, como o caso de Piñeiro, porque pasaran pola cadea, non? Hai que pensar que don Ricardo foi un home moi traballador e ademais que traballou con unha estrategia moi ben definida. Por exemplo, na súa faceta erudita ou de investigador, pois ela adícase, por exemplo, a elaborar unha gramática do galego, logo facer unha monumental historia da literatura galega, como si pensara que era necesario encher un baleiro importante para a normalización da literatura e da cultura galega en xeral. Moitos anos o que realmente fixo un estudo da literatura galega contemporánea impresionante. Ainda hoxe a maioría dos estudiosos viven del, a maioría dos traballos que se fan sobre literatura beben da obra de Carballo Caler. A historia da literatura galega contemporánea, Vigo, Galaxia, 1963, é unha das pezas que honran a bibliografía galega de todos os tempos. A min, sinceramente, o que máis me interesa é o Carballo comentarista de autores. Eu creo, para min foi unha guía a súa historia da literatura galega, máis alá das discrepancias que pode haber, non? El quería ser poeta, quería ser dramaturgo, quería ser novelista, e evidentemente, como era un home moi culto e con talento, pois fixo todo con moita dignidade. Sin embargo, creo que a gran aportación de Carballo á cultura galega está nos seus ensaios literarios. Criámonos xuntos, e parecía que éramos paxariños da mesma posta. Mas chegou un tempo en que nos xebramos. Eu a unha banda, e todos os máis a outra. Don Ricardo chegou á Universidade de Santiago despois da súa etapa en Lugo como director do Colexio Fingoi. Antes de que eu recalara aquí na universidade, eu entrei na universidade no ano 67, e don Ricardo xa estaba aquí como profesor de galego. Faltaba moito a presencia de Galiza, eso era notorio, pero que pasa? Que se notaba moito no ambiente a presencia de Galiza. Notábase en que había un idioma popular nas rúas composteláns, notábase nas feiras, notábase unha vida cotidiá que recendía por todas partes. É dicir, que a Galiza existente, a Galiza labrega e mariñeira, estaba moi presente, co cal, por moi refinadito que ti foras e moi pretensión intelectual que tiveras, o que non estaba na aula estaba fora. Carballo incorporouse con moitísima ilusión no ano 65 á universidade. Mercede o apoio, ademais, co apoio de Moralejo Lasso, tamén profesor meu. Eran uns anos moi interesantes. El vivía, ao principio, na casa de García Sabel, en Gelmírez 15, onde tamén vivía Ramón Piñeiro. Eu recordo ir á súa casa e ver tamén a Piñeiro ali. Para don Ricardo, eu sei que estaba feliz. É o recordo que teño. E foi o momento en que el decide asumir o da gramática galega con grande entusiasmo pola docencia universitaria. Resulta que no ano 66 a editorial Galaxia sabe que a xente, os escritores, os lectores, etc., necesitan unha gramática. As gramáticas que hai son bellas ou son deficientes e fai falta unha gramática feita por alguén que teña unha certa modernidade de criterio. Escribe en castelán Gramática elemental del gallego común. O que se pretendía editorialmente era que chegase ao maior número de xente posible. E era obvio que neses momentos pois a forma de chegar a un gran público pois era moito máis fácil facendo en español que facendo en galego. Foi un libro que chegou a cadar até 1979 7 edicións, usadísimo, utilísimo para todas aquelas persoas que mesmamente tiñamos fame de coñecementos que nos asegurasen e que nos apontoasen mellor na nosa querenza de práctica da lingua galega.
Eu fui un alumno de Ricardo Carballo Calero na universidade e ele falaba sempre daquela gramática do galego común. O galego común era o galego que integraba nunha coiné as variantes dialectais que podían existir entre o galego oriental, o galego das Rías Baixas, o galego do norte, construindo un galego con tradición literaria, con pouso literario, pero ao mesmo tempo pegado á realidade da lingua falada. E aí, Galaxia e Carballo Calero estánlle prestando un servizo grande á cultura galega, porque moita xente que non tiña coñecementos filolóxicos de ningún tipo resolve as súas lagoas, as súas dúbidas acudindo aos distintos capítulos dese libro. Como eu me resistía feramente ás vosas picoadas, deixástesme no niño só. E finalmente foi cando se instalaron xa en Santiago e uns anos máis tarde el sairía á súa praza, saiu xa a oposición, entón el foi catedrático xa de... Entón, a partir dese momento, pois, xa era un profesor pois ben estabilizado no ensino universitario e ademais con enorme prestixio, porque realmente esta época foi a época de maior prestixio, o seu nome estaba por todas partes nesa época. A cátedra créase cando se empezan a impartir as asignaturas, pero non se convoca ata o ano 71. De feito, as oposicións fanse no ano 72 en Madrid e Carballo sai catedrático numerario nese ano 72. A Carballo fíxoselle longo o tempo entre o 65 e o 72, porque certamente a Carballo non se lle puxeron bastante atrancos en todo, e a cátedra tiña que sair antes do que saiu. Ele estaba entusiasmado coa cátedra, con, digamos, afianzar a súa vida na universidade, e ademais era un home cunha preparación impresionante. Ese poema que non me fagas feliz felicidade certamente non é adicado a unha muller, é adicado ao seu desexo de dunha vez por todas xa asentar a súa vida en Santiago, ter a cátedra e estar na universidade. E ido non tes na miña señardade, xa nen sequer da miña dor me queixo. Non me fagas felicidade. A necesidade de unhas normas ortográficas pois era unha necesidade moi sentida na cultura galega naquele momento. El xa comezara facendo unhas normas que se publicaron como normas da Academia Galega xa nos primeiros anos 70. Ricardo Carballo Calero era, sen dúbida, a persoa mellor formada dentro dunha institución como a Real Academia Galega para elaborar unhas normas ortográficas da lingua galega. Ao longo das distintas etapas e das diferentes edicións da gramática de Carballo Calero podemos ver como vai evolucionando el tamén e vai cambiando de posición. Tende unhas posicións moito máis pegadas á tradición literaria e á tradición oral, a posicións máis próximas ás formulacións de achegamento ao portugués e mesmo o que se chamou en determinado momento reintegracionismo ortográfico. El, durante toda a súa vida, non lle deu demasiada importancia ao tema ortográfico, na medida en que o galego tamén estaba fora do sistema de ensino, non? E foi neses últimos anos en que se enxergou a posibilidade de introducir a nosa lingua no sistema educativo que el viu que era importante refletir colectivamente sobre ese asunto e dar pasos que permitisen unha confluencia. Significa, en palabras correntes, conceptuar o portugués como unha grande alianza, como un grande amigo e non como un inimigo do que haxe que fuxir. Significa telo en conta para completar carencias ou falencias ou ocos, por así denominalos, lexicais, técnicos científicos da lingua galega. Nese momento, hai persoas que pensan que o galego debe ser galeguista, que o idioma galego debe ser galeguista. Xa non digo enxebrista, que se fai falta tamén o diría. É dicir, un galego, o galego literario, o galego intelectual, o galego
das manifestacións escritas, o galego das conferencias, debe ser un galego feito a partir das distintas manifestacións do galego vivo. Pero hai outros que din que o portugués é, en definitiva, a continuación do galego que se falaba ao norte e ao sur do Miño antes do século XV. Por tanto, o reintegracionismo para él significaba conseguir que o galego se orientase para o seu ámbito histórico, que era o ámbito lusófono, que era un campo que para unha lingua que na altura tiña aínda unhas percentaxes de falantes moi significativas, servirían dun reforzo fundamental, sobre todo a nivel de prestixio, porque falantes, o galego nos anos 70 aínda tiña moitos falantes. Hoxe en día a situación é bastante máis dramática en termos cuantitativos. En bandada, abandonastes o quentor materno, xa poliños andados, e fundastes unha colonia co antigo nome. E depois hai as normas da Xunta preautonómica que na altura conselleiro Alexandrino Fernández Barreiro, conselleiro de Educación e Cultura, e encarregou a Carballo para uso, en principio interno, da Consellería. Pero que acontece? Que no ano 79 ven todo o problema das institucións democráticas, ven a preautonomía, e ven que xa está situado dentro da propia universidade, precisamente porque Carballo non é de fiar, non? Un instituto, créase un instituto que é o Instituto da Lingua Galega, que está ao servizo do diseño, primeiro, da españolización do país, de facer que o galego non sexa unha lingua con unhas aspiracións á normalidade, mantelo nun nivel de dialectalización e coloquialismo canto máis españolizado mellor, co pretexto de que isto é o que se fala, e comeza a criarse a idea e a justificarse científicamente de que o galego non ten nada que ver co portugués, ou se o ten que ver, ten tanto que ver co portugués como co castelán. Digamos, unha posición illacionista. Verá que hai dúas opcións. A opción que defendía abertamente o Instituto da Lingua Galega e a opción que máis ou menos viñera defendendo a través de Carballo, ou por ser Carballo que enfadía eses traballos a Academia. Entón, ese confronto entre o que se cría institucionalmente e a relevancia intelectual de Carballo, que claro, hai que poñelo ao fronte da Comisión para as normas, porque é a máxima autoridade, pero o poder político a quen lle fai caso é o Instituto da Lingua Galega. Un personaxe do que se falou moi pouco, e penso que non se pode entender a evolución da cultura institucional no país sin el, que é Constantino García. Constantino García é un home, un asturiano, que preside o Instituto da Lingua Galega, que é un asturiano que non sabe falar galego. É admirável, nin nos países máis colonizados do mundo está ao frente dunha institución teóricamente de impulso da súa lingua unha persoa que non sabe falala. O Instituto da Lingua Galega viña durante a década de 70 elaborando materiais para un eventual ensino do galego que xa eran totalmente contrarios á perspectiva reintegracionista e que apostaban nunha vía, digamos, baseada na dialectoloxía para establecer o padrón lingüístico galego. Aí están as orixes dese cisma entre reintegracionistas e antirreintegracionistas. Bueno, o reintegracionismo enténdese como unha formulación de fixación ortográfica da lingua galega máis próxima ao que poderíamos chamar as solucións históricas da Idade Media, o mundo dos cancioneiros, etc., na liña de incorporar a lingua galega que se supón estragada ou deturpada pola influencia do castelán, mesmo na súa maneira de fixala ortográficamente, por exemplo, o ñ, a existencia da letra ñ, ou a existencia do elle, en vez de LH ou LH, como dirían os portugueses, reintegrar iso, din eles, é dicir, incorporalo á fórmula histórica que en algún momento puideron compartir, que foi a actual fórmula portuguesa. Pensaba que o galego e o portugués eran dúas variantes do mesmo idioma, tanto no pasado como no presente. Esa é unha perspectiva reintegracionista. Reintegracionista que parte do principio de galego, portugués, brasileiro,
angolano, mozambicano e outras variantes da lingua que anda polo mundo son aínda hoxe variantes do mesmo idioma. Entón, o reinteraccionismo é unha perspectiva que pretende tirar xogo a esta realidade e pretende conformar o galego no posible na ortografía e no posible noutros aspectos, tendo en conta as perspectivas unitarias de converxencia con estas variantes en lugar das perspectivas de ruptura, como se o galego fose un fillo isolado sin ningún tipo de parentesco lingüístico no mundo. Entón, ese é o reinteraccionismo, unha perspectiva lingüística que pretende que o galego aprofunde a súa conexión co portugués, co brasileiro, co galego mozambicano, porque nesa garantía lle vai seguramente a súa supervivencia. Vexo vos bater asas perto de min e alleos. Ninguén dicía que medramos xuntos. Seredes de verdade os meus irmáns? Sei que eu debín de ser ovo de cuco, intruso no prolífico lar de outra honrada especie. Bon, na verdade é que explícitamente, mesmo o poder político máis español naqueles anos tiña difícil un descrédito da figura de Carballo Calero porque o seu prestixio, tanto científico pola súa obra importantísima como pola súa trayectoria vital de insobornável compromiso cos valores democráticos e republicanos e de identificación co país, era complicado ese labor de desprestixio. Entón, o que aconteceu, o que houve foi máis un silenciamento ou unha marginalización silenciosa da súa figura e do seu significado. Iso sí o fixeron de maneira moi clara. Cando Carballo se xubila, cando Carballo perde o poder universitario e institucional, entón, todos os antigos compañeiros de militancia galeguista senten que hai que entenderse co novo poder universitario que non está nas maus de Carballo e iso supón pactar coas vías antirreinteraccionistas contrarias á propia escola de Carballo. Carballo non gostaba moito de contar detalles, pero sí é certo que o marxinaron. Pero el tamén se apartou, en parte porque el aí tivo visión de futuro. El vía que quedaba Galiza sin un espazo político abandonado. E certamente eu creo que Galiza perdeu unha ocasión coa dispersión das xentes a partidos políticos como se fixo. Unha cuestión que el non perdonou. Pero agora, despois de pasados xa todos estes anos, vemos que realmente foi unha decisión moi errónea porque o futuro do galego era o que dicía Carballo Calero, que el xa o dicía daquela xa ten escritos entón moi clarividentes en que decía é un camiño que nos leva ao suicidio cultural. Forma que esa foi a súa clarividencia, pero por iso foi entón moi relegado, moi injustamente tratado incluso polo poder político, porque como ele era un home así tan discreto que non era coñecido personalmente, estou seguro que se o coñecesen os mesmos políticos, se o coñecesen máis de cerca, pois que terían contado moito máis con el, pero era un home discreto que non se metía a nada, se parecía sempre un pouco distante, entón tiñan del moitas veces unha idea que era totalmente equivocada. Axeitarte a esta verdade e resignarte a ela, non podes apagala, e vencela e de asimilala, has de aprender arte. Está nunha galaxia a túa estrela, está nunha abadía a túa cela, como un regra tes que suxeitarte. Todo termina mal, todo
polo Día das Letras Galegas. Esa é unha decisión que toma a Real Academia Galega todos os anos e que o goberno de Galicia pois asume e convirte, en fin, en unha moi oportuna e conveniente celebración de todo o país. Quen decide iso son os 30 académicos, 30 teóricamente, porque sempre hai alguén que está enfermo, alguén que, bueno, que pola circunstancia que sexa non acode ese día ao plenario, entonces van ser 27, 28, 29 académicos os que deciden. Nomear a Carballo Calero, autor homenaxeado nas letras galegas, pois é unha forma de recoñecer o seu retencionismo. É unha forma de darlle impulso oficial ao seu retencionismo. É unha forma de convidar a xente a que lean o seu retencionismo, as súas posicións perante a lingua. E é unha forma de indicar que a Academia, de alguna forma, comparte eses criterios. E, evidentemente, iso suporía unha enorme generosidade, suporía ter superados seguramente moitos pasos e moitas confrontacións do pasado, e me imagino que ainda os tempos non son chegados para que iso se dé. O problema da candidatura de Ricardo Carballo Calero, dende o meu punto de vista, é a madurez que poida existir na sociedade galega hoxe para abordar un debate que é o debate da relación da lingua galega ca lingua portuguesa e a lingua brasileira, dadas as solucións concretas que Ricardo Carballo Calero defende e que moitos poden non defender. E, por tanto, ese é un debate que divide a Academia e que pode dividir a sociedade galega. Por tanto, a Academia é prudente cando se toman unhas decisións. Moito me temo, digo, que non se produza a reparación que en mínima xustiza correspondería para homenaxear xustamente a un dos académicos que máis dignificou esta institución co seu traballo. Non hai ningún académico que se lle poda comparar. Todo o mundo sabe que eu profeso en materia lingüística as ideas tradicionais, as ideas de Castelao. E como estas ideas son contrarias ás ideas que reinan no mundo oficial, no aspecto cultural, pois non teño moito predicamento ao parecer dentro desas esferas. Considérame un herexe, un cismático, ou como un corruptor da mocidade, e excluírseme positivamente dos organismos oficiais. El era un nacionalista convicto, por motivos ideolóxicos. El está dentro do Ronsel total e confesional de Castelao, e iso para un país como o noso non vale. E, pois, en terceiro lugar, porque aquí non se perdoa ningún tipo de discrepancia en de que non seña estridente, seña puramente intelectual e no terreo das propias competencias. Entón hai que pagalo. Este país en que vivimos. Carballo Calero, que indiscutiblemente, por méritos obxectivos, merece hai moitísimo tempo xa ter sido homenaxeado co Día de Letras Galegas. Carballo Calero ten unha teoría lingüística que contradí completamente, se non completamente, en grande parte, a actual visión que da lingua e da cultura teñen os académicos que son maioría neste momento na Academia Galega, non? Eu creo que non hai ningún só académico que non teña unha alta opinión do intelectual Carballo Calero. É certo que tamén dentro dos 30 académicos pode haber 2, 3, 4 que entendan que o seu compromiso co reintegracionismo moi ao final da súa vida, por outra parte, pero puxo o seu prestixio ao servizo desa causa e o seu prestixio arrastrou a bastantes persoas, pois poida que haxa algúns académicos que, aínda valorando moito o resto da súa obra, eso aínda hoxe lles doi. A miña opinión particular como cidadán de Galicia é que Carballo Calero é unha desas figuras que merita indubidablemente ese recoñecemento. Estou seguro de que pronto teremos un Día das Letras Galegas dedicado a él. Sí, tardarán anos, pero ten que ser,
porque certamente a obra de Carballo é amplísima. Haberá xentes que non gosten da poesía, aínda que ele se consideraba poeta, pero que gosten como eu moito do ensaio. Eu creo que a obra dos Amores e Odios é do mellor que ten a literatura galega. E depois está o teatro Xefes, por exemplo, é unha magnífica peza. O relato curto, a parte dos Amores e Odios, tamén merece ser considerado. Xa digo, é a oratoria, en fin, que é un home que abarca todos os xéneros. Sí, eu estou convencido de que se adicará un día das letras galegas e, ademais, sería unha enorme injustiza non facelo, non? Non sei cando será. Eu creo que debería ser xa. Non digo que teña que ser este ano, pero o próximo ou calquera destes anos. Eu creo que a figura de Carballo está por riba das discrepancias que pode haber entre uns académicos e outros con respecto a eso, ao idioma que empregaba. Eu sempre teño esperanza, pero Carballo Colero vai ser unha referente inexcusable dentro de nós, agora e no futuro, fágano ou non homenaxeado en unidades das galegas. Carballo non precisa diso para ser un nome insuperable e inevitable na nosa cultura. Ahora, nós os galegos, sí, precisamos de para defender o idioma, para espallar o idioma, con independencia de que sexa nunha perspectiva ou noutra, nós precisamos de exemplo de comportamentos e de obras como de Carballo. Ireime sen sabelo. Máis de 70 anos preguntando. A resposta, silencio. Cai morto o prisioneiro sen ver nada. O espectador, que está vivo e atento, algo máis ve. A porta que se abre. Máis nada. Alguén aí dentro.